O norte de Portugal comparte con Galicia pois non só unha lingua, tamén unha historia e unha cultura. Benvindos á Ponte de Lima, que está como a media hora máis ou menos de Tui, Valença do Miño, e por a súa tranquilidade, por a súa beleza, vos recomendo esta vila para explorar o norte de Portugal. De aquí podemos visitar facilmente Barcelos, Braga, Guimarães, Viana do Castelo e outras poboacións, tamén o Parque Natural do Xerés, que está perto de aquí. Así que vos convido a visitar o norte de Portugal, porque a veces ocurre que coñecemos, viaxamos ás antípodas, a outra parte do mundo, e esquecemos cousas ben bonitas, ben vencelladas a nosa cultura, a nosa historia, como é Portugal. Polo tanto, eu diría que temos que ir descartando xa esa frase tan manida de sempre nos quedará Portugal, eu a cambiaría por Portugal primeiro. Ante todo, Portugal e despois o demais. Xa di Manuel Rivas que un pobo como o galego que habita entre o río do esquecemento e o cabo do fin da terra está chamado a grandes dotes no eido do misterio, da maxia e da superstición. A lenda conta que os lexionarios romanos non eran quen a atravesar o río, convencidos de que perderían por completo a memoria se o facían. O seu comandante decidiu atravesalo a cabalo e dende a outra ribeira foi chamando a cada soldado polo seu nome para lles demostrar que a realidade nada tiña que ver coa lenda. Hoxe, a ponte romana e medieval fica o símbolo da cidade e serve de pasaxe senlleira aos peregrinos que se dirixen ao norte polo camiño do Apóstolo cara a Compostela. A bonita e tranquila cidade de Guimarães ocupa un lugar salientable na historia de Portugal, xa que o seu primeiro rei Afonso Henriques naceu no seu castelo e se autoproclamou rei tras a batalla de San Mamede en 1128, contra as tropas leonesas e contra a súa propia nai, Dona Teresa. Aínda tivo que esperar a xuntanza de Zamora en 1143 para que o rei Alfonso VII de León recoñecese oficialmente a independencia de Portugal. Patrimonio da Humanidade dende 2001, compre visitar o castelo, a capela de São Miguel e o Pazo dos Duques de Bragança, sendo tamén recomendable almorzar nunha das numerosas praciñas da vila.